O Grupo Municipal Popular reclama ao Goberno local a posta en marcha inmediata dun plan municipal integral contra a soidade non desexada, un fenómeno que afecta a persoas de todas as idades, pero que ten un impacto especialmente grave nunha cidade como Ourense, onde máis do 30% da poboación é maior de 65 anos. Lembran que esta actuación foi unha das promesas do actual Goberno municipal e denuncian que a día de hoxe segue sen materializarse. Os populares consideran urxente e imprescindible pôr en marcha o Plan Integral contra a Soidade canto antes e consideran especialmente preocupante a falta de medidas nestas datas de Nadal nas que o sentimento de illamento se intensifica entre as persoas maiores. Neste senso, o Partido Popular propón que o plan municipal se articule alrededor de 3 fases fundamentais: detección, intervención e prevención. Para iso, solicitan a creación dunha rede de apoio comunitario coa participación activa da veciñanza, do voluntariado e dos servizos sociais. Así mesmo, entre as medidas máis destacadas, urxen reforzar as visitas domiciliarias e as campañas de sensibilización e impulsar iniciativas específicas como Nadal en compañía, destinadas a acompañar as persoas maiores durante uns días especialmente sensibles. Desde o PP insisten na necesidade de avanzar cara a unha cidade verdadeiramente amigable coas persoas maiores, pondo o foco nos criterios fundamentais do envellecemento activo e saudable.